Voto. Voto para cambiar as cousas, optar polo alternativo. Eu sempre digo e hoxe repito, se estás no pozo, non sigas cavando. Non sigas cavando. E, polo tanto, no caso da Galiza, Bloque Nacionalista Galego. E unha última consideración, aparte de reiterarvos que pedimos o vosso esforzo de un en un, de dous en dous, de tres en tres. Frente a eso que nos asulaga, ese bipartidismo mediático que nos asulaga. Si alguén vos dice que útil, alternativa, sí, pode ser, pero dous diputados ou cuatro diputados, e salimos cuatro diputados, claro, que fai nese maremándum de 350 con dous partidos, no, que tal? Pois hai que decir que o Bloque Nacionalista Galego con dous diputados, desde que chegou no 96, fixo posible cambiar moitas cousas. Primeiro, que Galiza cobrase unha dignidade política e social que a Tarino se lle recoñecía. Incluso hai un desenvolvimento en Galiza que non ten nada que ver con aquela Galiza de antes do 1996. E iso ten moito que ver con esa presencia do nacionalismo nas Cortes Xerais, por exemplo. Claro que ten que ver. Pero que, ademais, eses dous diputados fixeron posible que se cambiara o investimento do Estado no noso país, que se melloraran unha serie de infraestructuras que van na dirección, polo tanto, tamén de incidir nos nosos sectores produtivos. E o Bloque Nacionalista conseguiu incluso que se teña que mirar por parte de outros partidos que hai que defender cousas como o que nos estamos dicindo aquí que defendemos, que de non estarmos ali, de non estarmos ali, ni se lle pasaría pola cabeza. E temos que ter presente que só a presencia do nacionalismo nas Cortes Xerais fai posible a presencia de Galiza. E en políticas sociais, este labor que o Bloque Nacionalista Galego estivo a facer nestes últimos tempos, eu antes vos contaba anécdota de que nos dan a razón e de que asumen no seu discurso electoral as nosas propostas. Concentrar, digo, o voto no Bloque Nacionalista Galego. Non son tempos de dispersar o voto. E, polo tanto, na Galiza, se hai algunha forza alternativa, como digo, galega e de esquerdas, é o Bloque Nacionalista Galego, con posibilidade real de obter representación no Congreso e no Senado. Concentrar ese voto no Bloque Nacionalista Galego e non perdelo, porque non son tempos para perdelo. Polo tanto, eu concluyo, e logo teremos debate, se queredes, ou coloquio, dicindovos o seguinte. Naturalmente, hai que ir a votar, hai que ir a votar Bloque Nacionalista Galego, e hai que facelo pensando en Galiza, coa cabeza na Galiza e, dende logo, co corazón no seu sitio, e no seu sitio é a esquerda. Polo tanto, ánimo, moitas gracias. Pedirvos a colaboración, non somente so voto, pedirvos a colaboración para convencer, para que a xente que este a voso redor se dé conta destas cousas e o 20 de novembro, efectivamente, non se quede desencantada e non vai a votar ou vai a votar por error a outras forzas políticas, sino para que teña claro que a forza realmente alternativa ás políticas de dereitas e, polo tanto, máis útil que temos o 20 de novembro é o Bloque Nacionalista Galego. Moitísimas grazas e agardamos a vosa colaboración.